Anunciadas o pasado 16 de xullo, xa están en marcha as obras da Marquesiña que vai dar cobertura á praza da entrada da estación intermodal, especialmente a parada de taxis. Trátase dunha estrutura provisional que se vai colocar na zona que ocupará a Marquesiña definitiva prevista no proxecto de remodelación. A solución planificada consiste nunha estrutura metálica independente de 6,5 metros de ancho, 5 metros de altura e unha lonxitude total de 32 metros que vai proporcionar cobertura á zona de estacionamento de taxis. Era unha bella demanda, tanto por parte dos taxistas como dos usuarios da estación, cansos de sufrir as inclemencias do tempo. Esta actuación súmase ao proxecto que promove a integración e permeabilidade do ferrocarril na cidade e xera novo espazo para os cidadáns, coa cobertura parcial das vías tamén e a construcción dunha nova pasarela peonil. Ademais, preserva e pon en valor o edificio da estación e os seus elementos históricos, como os murais do vestíbulo.